invitados para falar de fútbol xa, pero antes vamos coñecer resultados da competición de Peñas que onte remataba tamén o torneo. En segunda e terceira regional xa rematou a competición, agora entrarán en liza en competición de Copa. Vamos a ver como quedou a competición de Peñas. Na segunda división estes foron os resultados: Barrabás 3, Sangiao 2, Unión 1, Casiña 0, Chipirón 2, Dardos 4, Richarvel 2, Greenpeace 5, Roade 2, Globo 7, Seur 6, Meirama 1, Rogelio 9, Comunidade 2 e Silva 3, Amigos 1. Resultados importantes, unha xornada goleadora, moitos goles nesta xornada, e o máis destacable decir que foi os equipos que conqueriron o ascenso. Vamos a ver como quedou ese cadro de honra. Na segunda división, os equipos que ascenden a primeira son Seur, que rematou con 57 puntos, Sangiao 43, Meirama 39 e Comunidade 38. Esos 4 equipos ascenden a primeira división e perden a categoría en primeira, descenso a segunda, Desfile con 21, Trolebús con 14, Breogán con 13 e a Ventorrillo, que foi expulsada do torneo. En primeira división, campeón a Peña Vuelta, que repite título, xa acadara o campeonato na pasada campaña. Su campeón Arranca Pinos con somentes un punto de diferencia, polo que aquí a tensión e a emoción estivo presente ata a última xornada de competición. Vamos a entrar agora no apartado do fútbol xa, e para elo vamos a principiar presentando os invitados que temos aquí no estudio, homens que nos van a acompañar no programa daqui ao remate. Vamos a presentalos. De entrada temos representantes dos dous equipos que se achegan á final desta competición, nunha competición que se desenrolou por sistema de liga a unha soa volta, que se clasificaban os 4 primeiros para disputar unhas semifinais que tiñan lugar o pasado venres aquí no Pazo Deportes Gonzalo Laxe de Cerceda, e onde equipos como a Piscina e Super Piñeiro conqueriron pasar á final. Desos dous equipos temos aquí representantes no estudio. Aquí ao meu lado, a miña dereita, está Pallas, gardameta do equipo da Piscina. Boas noites, Pallas. Boas noites. E aquí á miña izquierda dous representantes do equipo de Super Piñeiro, Benigno e Pablo, outro equipo que se vai tamén á final. Boas noites. Boas noites. Ben, pois unha vez saudados os tres protagonistas, antes de entrar en materia, temos que darlles a enhoraboa por estar xa na final. Vamos a ver como se desenrolaron esas semifinales para que estes dous equipos acadaran praza na final. Esta é a reportaxe que temos preparada. A primeira semifinal, que se disputaba na tarde-noite do venres, disputaba na Piscina e Transportes Silveira. Un partido no que o equipo da Piscina resolveu por 4 goles a 1. Aí vemos o primeiro, obra de Kiko, nos primeiros compases de partido, minuto 2,5. E a Piscina que se adiantaba no marcador. Agora vemos un potente lanzamento de falta de Fero, que detivo ben o gardameta Carlos. A xogada de Javier Grela e o gol de Dubra era o 2-0. Minuto 13 da primeira metade. Un partido este de semifinal para vos, Pallas, que en principio non tiveste maiores problemas, fostes superiores, encarrilaste o partido xa aos 2 minutos, unha semifinal asequible. Sí, en principio Pieri era bastante difícil, pero comezamos marcando moi pronto, fixeronse as cousas ben. Vimos o terceiro tanto, obra de Javier Grela, minuto 18, con ese resultado habría que irse ao descanso. 3-0, o partido aí xa estaba sentenciado. Sí, con 3-0 xa case non quedaba moito partido, estivemos xogando a aguantar.
De todas formas, cabe destacar que para este partido, mentres que Silveira tiña algunha baixa importante no seu equipo titular, vos estabades ao completo, incluso incorporando algún home que nos últimos partidos non había participado. Sí, incorporamos 3 xogadores, 2 xa tuveran na Liga, como é Kiko, Mar Luís e Porba Ribeiro, que xa estaba fichado e non pudo vir, pero como estábamos sin banquillo, facíanos falta ter repuesto. Aí vimos un curioso gol que enqueixaches, o teu compañeiro Javier marcoucho en propia meta. Eu esperaba unha cesión, pero mandou moi con bastante forza e pilloume despistado. Un gol en propia meta de Javier Grela, é o único gol que marcaría o equipo de Transportes Silveira. Nunha racha de mala fortuna na segunda metade, Kiko estrelaría 3 balóns no pau. O cuarto e último gol colocaría o Ribeiro e sería o 4-1 definitivo. Esa é a xogada, o lanzamento de Ribeiro, o 4-1 que subía o marcador. Con ese resultado remataría a primeira semifinal o equipo da Piscina clasificado para a final. E inmediatamente despois íbase a xogar a segunda semifinal entre Piscina e Transportes... entre Super Piñeiro e Panadería Grela. Super Piñeiro que viste camiseta azul, o equipo de Grelas que viste camiseta vermella. É uns primeiros compases de partido onde os Grelas disfrutaban das mellores ocasións, como vimos aí en un lanzamento ao pau. Agora a ocasión para Beni Leiro, que ten que sair fora da súa área. O partido este xogouse con menos ritmo do primeiro, respetamos un pouco máis os dous equipos, o resultado igualado, e aí vemos o primeiro gol. Sorprende José con ese lanzamento raso e potente, e aquí unha gran oportunidade para Leo, que non acertou a resolver un bo servicio de Beni. Ao descanso, 1-0 para a Panadería Grela. Imaxes xa da segunda metade, e aquí vemos o gol do empate, obra de Leo. O empate a 1, faltaban aínda moitos minutos para o remate, uns problemillas aí con Liñares, foi amonestado por esa acción sobre o gardameta Regueiro, e a partir de aquí o dominio foi máis intenso a cargo de Super Piñeiro, un lanzamento ao pau, como podemos ver aí, é un dominio que se intensificaría daqui ao remate, onde a falta dun minuto iba a chegar o gol da victoria. Precisamente aquí está Benino, o autor dese gol. Aí vemos a acción, Benino, un gol que vale unha clasificación. Sí, faltaba bastante pouco e casi non deu tempo nin a reaccionar aos contrarios, claro. Un minuto para o remate escaso, e a victoria do equipo de Super Piñeiro, que xa non habría tempo para a reacción de Panadería Grela. Ao final, o 2-1 é Super Piñeiro que se vai á final. Vamos a preguntar aos representantes de Super Piñeiro sobre esta semifinal. Concretamente, Pablo vai nos a contar algo de como foi este partido, que en principio se presentou moi igualado e moi disputado. Pablo, que pasaba? Respetábados moito os dous equipos? Si, respetaban moito máis, a parte, eles cerranse moi ben atrás, aí con 3 atrás e un pouco máis adelantado, é moi difícil batilos. Difícil xogar a un equipo que cerre así tan ben, porque vos levastes a iniciativa dende o principio. Si, nós levamos a iniciativa, pero eles salían bastante ben ao contraataque e un par de ocasións que tuveron bastante claras, pero despois empezamos na segunda parte a reaccionar un pouco. Incluso un balón ao pau e adiantáronse no marcador con un gol que se irían ao descanso. Na segunda metade que continuou o voso dominio, pero o empate chegou rápido, sen embargo o segundo gol fíxose de rogar. Fíxose bastante rogar e quizás veu nun momento xusto para non ter que sufrir aí nos últimos minutos. O autor do gol pódenos relatar esa xogada, Benino, unha xogada importante a falta de un minuto. Normalmente non se soen dar fallos de marca cando o resultado está apretado,
pensabades xa en ir aos penaltis a esas alturas? Home, cando falta tan pouco tempo non podes... máis lógico que penses nos penaltis, non? Pero claro, tes o balón e tampouco te vas a encarar aí atrás. Salimos un pouco para arriba e saliu ben ali unha pared e marcamos, pero vamos. Claro, cando falta eso o que pensas é, bueno, que non nos marque sobre todo, despois a ver se podemos cazar algo. Temos suerte e cazamos. Co gol que marcastes a falta dun minuto, vía poder xa na final ou habría que estar serenos e firmes na pista? Bueno, evidentemente tiñamos moitas posibilidades de ganar, non quedaba moi pouco tempo, pero a experiencia deste ano pasado que en máis de unha ocasión perdemos nos últimos segundos, pois tamén nos facían ser cautos, non? Pero tuvemos suerte e non marcaron. É un deporte parecido ao baloncesto no de que hai moitos partidos que se resolven en segundos, nos últimos instantes, incluso na primeira fase da Liga se viron que partidos que se resolveron a última hora. Hombre, digamos que están as porterías moi cerca unha da outra, é moi fácil chegar da outra portería rápido, non? Non podes decir que ganaches un partido hasta que se acaba. No fútbol tampouco non podes decir, pero no fútbol sala menos porque chegas moi pronto dunha portería a outra e un fallo, un gol e cambia o partido rapidamente. Unha opinión sobre o rival, que na Liga, cando menos na clasificación, foi superior, quedou por adiante, foi segundo, vos fixestes terceiro. É un equipo especial, un equipo que non deixa xogar, que se cerra moi ben, que quizá non ten moita fluidez, pero é dos máis complicados que hai, porque non che deixa maniobrar nada. Nós, pois deixamos xogar bastante, pero tamén temos que deixar xogar. Os grelas, é un equipo dificilísimo. Quizá a nivel de deixarte xogar o máis difícil de todos que hai na Liga. Sabíades o sistema que empregaba este equipo? Pensastes, falastes e preparastes como xogarlles previamente? Home, sempre falan, non? Mas en principio, pois, o que non queríamos que pasara é o que pasou, é dicir, que eles adelantaran, porque nós sabíamos que se eles adelantaban iban a complicarnos moito. Pasa que, claro, por moito que preveas, se tira a portería e entra, pois non hai previsión posible. É dicir, eles marcaron, nós tuvemos ocasión e non marcamos, porque Leiro estuvo prácticamente perfecto durante todo o partido e despois só le toca sofrer. Bueno, houve suerte na segunda parte, marcamos e despois ganamos, pero con este equipo é moi complicado ganarlle. É un torneo no que hai trofeos tamén para os gardametas menos batidos e para os máximos goleadores. Se o máximo goleador está en Super Piñeiro, o porteiro menos batido está en Panadería Grela, aínda que Pallas, gardameta da Piscina, o ano pasado compartía ese trofeo con Leiro. Este ano non puido ser, Pallas. No, este ano arrebatoumo merecidamente. Pero moi pouca diferencia, porque ti realizaste unha gran campaña tamén. Si, me parece que nos separan 2 goles na máis do trofeo. De todas formas, de todos os xeitos, é difícil de competir con porteiros como Leiro, non? Que a experiencia que ten xa no fútbol sabe. Sí, para min Leiro xa un dos mellores porteiros que hai aquí no Ayuntamiento, máis na zona. É bastante complicado competir con eles. Ainda que temos un bo equipo, pero igual ten moita categoría. O máximo goleador foi Beni, con moita diferencia. Ti crees que tamén é o dianteiro máis peligroso? Sí, el máis Leo que está no mesmo equipo son os máis peligrosos do campeonato. Facía goles con facilidade Super Piñeiro, contrasta nun só partido unha victoria por 11-0 que chamou moita atención os 11 goles de Beni. Como puido ser eso? O resto dos xogadores xogabades para el, todo eran facilidades, como foi eso? A ver, contádame un pouco. Home, que evidentemente cando tes un xogador que está aspirando a ser o máximo goleador podes facer eso, pois falo, eso está claro, non? Temos que traballar todos para que non poida chegar a... Se noutra ocasión ou outro, pois faceríamoslo para outro. De feito, o ano pasado, pois foi Leo, porque tamén dous a circunstancias, estaba aí arriba, houve un partido que podíamos ganar, e que ganábamos cómodamente daquela busca, non? Bueno, se o contrario non se pon e non lles deixar meter baixo ningún concepto, pois claro, sempre pode evitar moitos, pero o máis normal é que consiga moitos, non? Un partido destes que vas ganando salvadamente, pois... Curiosamente, nesa semifinal estaban en frente o máximo goleador e o porteiro menos batido, Beni e Leiro.
non houve gol de Beni, incluso nos comentarios da primeira semifinal lle insinuaba a Leiro esa posibilidade, entonces asumí o reto e dicía que era importante o verse enfrente, que iba a fazer o posible para que non anotara. Non anotou Beni, pero si o fixo Benino e Leo, polo tanto a victoria foi para Super Piñeiro, pero outros homes teñen misión ben distintas, e de Beni a marcar goles, a de outros é quizás evitalo con traballo realizado máis defensivamente, Pablo. Sí, uns están para marcar, outros para intentar que non marque o equipo contrario. E ademais, ti que te ves desenvolvendo na zona de atrás, contábadas este ano con un xoven gardameta, un porteiro como Regueiro, que prácticamente facía o seu debut no fútbol xa, tiñades que telo ben arroupado. Como respondeu? Eu penso que o porteiro é un gran porteiro, está parando bastante ben, é bastante seguro. E sobre as flores que vos tiraban por aí os comentaristas que estaban comigo nas semifinales do Vendres, de que erades quizás o mellor equipo do torneo, que mellor fútbol xa practicabades, que podes decir a eso? Eso hai que verlo agora na final, a ver. Pois a final vai a ser Super Piñeiro Piscina, os rivais, o equipo de Pallas, aquí outro contrincante que temos aquí ao lado, un equipo que fai tamén un bo fútbol xa, un equipo moi compenetrado, que están xogando xa varios anos xuntos e que forman un gran bloque. Sí, xogan bastante rápido, son xente nova e corren moito, está bastante ben preparada físicamente, corren bastante ben e sabense mover na pista. Benino, o xogo de Piscina con respecto ao de Grelas, neste rival da final ben distinto, habrá que plantexar o partido de outra maneira ou cada un vai a facer o seu xogo sin preocuparse en demasía do rival? É un equipo distinto, eso é verdade, non? Hai que adaptarse un poquinho ao que son os equipos. Piscina, en principio, é un equipo máis rápido, con máis presiona moito máis, non xoga tanto atrás, ten moi bo tiro desde larga distancia, é distinto, pero vamos, tampouco, nós temos a nosa maneira de xogar, é moi difícil que cambiemos porque nós non sabemos xogar a defender, é moi difícil que nós xoguemos a ganar por un cero, nós xogamos a marcar os máis gols que podamos. Pero sodes dous equipos que gustades de impoñer a iniciativa, eso vai ser difícil, cando vai a estar frente a frente. Bueno, eso pode ser unha invitación ao bo fútbol, non? Se todos xogamos para ganar, está claro que vai haber goles e vai haber bo fútbol sala. Se xogamos a non perder, xa é máis complicado, xa non se ve tan bo fútbol sala, probablemente non haxe goles aos que haxe sen chorradas, cando xogamos a ganar, máis probable que a xente se divirta, non? E nós tamén, que é moi importante. Se vai xogar e te divirtes é moi importante. Eso sería un gran desexo para que se lucira a final, que ofrecera un bo fútbol xa, porque estas alturas, sobre todo estes 4 equipos que se clasificaron, marcaron un pouco a diferencia ao longo de todo o torneo, quizás sexan os que mellor fútbol xa practican, entre eles xogadores xa expertos nestas lides en diversas competicións. Puidos apreciar que en certos partidos se viu xa un bo nivel. Si, non, é dicir, aquí o que hai diferencia, non? Entre os primeiros equipos e os últimos hai bastante diferencia. Agora, o que os 4 equipos que se clasificaron, e incluso un par deles máis, non? Como podía ser o Relojería Sindo ou algún que estaba aí cerca, que por uns motivos que agora non me hago caso, pois viñeron un pouquinho abaixo, pero tiñan bo equipo. E os de arriba teñen un nivel pois bastante bo, non? É dicir, que xogaron os partidos, va a ser claro, terceiro momento non hai tantos equipos como para ter unha liga de 12 ou 13 equipos, non sei os que é, 14, non? 14. É que os 14 sean vos, pero de todas maneiras os 4 ou 5 ou 6 primeiros equipos dan un nivel aceptable. Tempo a tempo, porque tamén irá chegando xente xoven que se incorpora a xogar, para iso andan por aí os rapaces pequenos aprendendo, escolas de fútbol xa, que esperemos dean o seu froito en vindeiros anos. Vou trasladar prácticamente as mesmas preguntas con respecto da final, aquí ao compañeiro Pallas, gardameta do equipo da Piscina. Na final, para o próximo sábado, vai estar Super Piñeiro, Pallas. Difícil para un gardameta cando diante vai ter homes como Leo, como Beni, que buscan o gol con facilidade. Sí, vai ser bastante difícil porque enfrente temos a delantera máis realizadora do campeonato, pero trataremos de que non nos fajan moitos gols.
Con respecto ao que comentaba con Benino, de que sodes os dous equipos que vos gusta levar a iniciativa de buscar a victoria, de fazer fútbol de ataque, ti que como crees que vai a sair este partido? Vai haber un denominador claro, vai haber un toma e daca continuo, vai se xogar a un forte ritmo? Os primeiros minutos vai ser do contacto, a ver como reacciona ao contrario, pero despois, son vai avanzando o partido, penso que vai ser un partido bonito de ataque. Custa-nos a hora de buscar bastante o ataque. Quizás pode contrastar a experiencia en certos homes de Super Piñeiro ca vosa xuventude, pero ao mesmo tempo levades xa moito tempo xogando, conocedervos á perfección e xa facedes un bloque importante. Si, nós xa levamos 5 anos xogando xuntos, estamos bastante compenetrados, pero, non sei. Ben, hai que arriscar un pouco de parte a parte, vamos a buscar favoritos para a final. Un pronóstico e resultado. Fallas? Home, eu penso que imos ganar nós resultado 3-2, bastante axustado, se é así. Pablo, que pronóstico dará para esa final? É todo o contrario, que imos ganar nós, penso un 2-1. Pode ser un bo resultado. Aventuramos unha quiniela entre todos de fútbol sá, Benino. Eu creo que imos ganar nós. Eso está claro. Se non o vimos xogar. Isto despois queda por aí grabado e para o próximo luns podemos falar a ver quen é o que ten bo ollo de cara ás apostas. Non, penso que podemos ganar nós un 3-2 ou un 4-2. Con resultados apretados, ninguén se atreve a marcar diferencias. Vamos a esperar, polo tanto, o sábado a ver que acontece. Pero, previamente a esa final, vais a xogar un partido de terceira e cuarto posto. Será o que enfronte a Transportes Silveira e Panadería Grela. Un partido que xa na liguilla foi moi igualado, onde Silveira foi por adiante e Grela se empataba, creo que recordar, que no último minuto e a falta dun segundo simplemente para o final. Ese será o partido previo, que será a partir das 6 da tarde, contando con algún posible retraso. En principio o horario é o das 6, a final 7 menos cuarto, 7 da tarde. Pois aí temos o panel dos emparellamentos para este próximo sábado. Ali estarán presentes as cámaras de televisión de Cerceda para ofrecerlles esos partidos, a poder ser no mesmo sábado e posteriormente o luns, despois do noticiero da noite, e serán tamén ofrecidos previos a este programa de deportes de Xogo Limpo. Pero vamos a rematar, xa que está todo prácticamente dito sobre o fútbol sá. Estes homes que teño xa aquí son xogadores de fútbol e militan en 2 equipos do Concello que están na terceira regional. Aproveitamos para abordar un pouco o que foi a competición ligueira, que xa rematou, agora espéralles a competición de Copa. Pallas, o da Liga deste ano comparando co do ano pasado para o olvido. Sí, bastante lamentable. Que foi o que pasou para que cambiara tanto en Crobas dunha tempada para outra? É que marcharon os 5 xogadores dos bos, ficharon aí algúns xogadores e non cumpliron co equipo. Fallaron durante a temporada e tuvemos sin xente. Mais os entrenamientos que non asistimos nada. Con os entrenamientos creo que tedes bastante que dicir os xogadores, que pasadas un pouco do tema. Si, prácticamente non entrenaba nada en todo o ano. Bastante nada. Empezamos a entrenar aí 2 meses, e xa había pouca xente entrenando, iban 5 ou 6, e por aí xa paramos, xa non foi nadie máis. Quizás eso influíra tamén que en principio no apartado de seriedade, a hora de buscar un técnico co tempo suficiente para facerse cargo do equipo, non houve un entendemento co Cerceda para seguir sendo equipo filial. Creo que eso perxudicou un tanto o plantel. Finalmente Dani tuvo que fazer de xogador adestrador, a última hora a incorporación de Vicente, unha serie de cúmulo de circunstancias que ao final deparou isto, como o Rosario da Aurora, o Crobas nos últimos postos. Sí, foi... Tuvemos sin entrenador, tuvo, como dixetes, Tirani, despois iban as cousas mal, para o Vicente, pero seguiu todo na mesma, non había xente, e sin xente non pode ir ben a cousa. Que crees que é o que afecta neste fútbol de terceira regional para que non haxa sacrificio por parte dos xogadores, non sexades máis disciplinados, adestrar cando menos un día a semana e estar preparados para o domingo? Non sei, a xente os viernes, normalmente entrenamos os viernes e a xente gusta de salir e pasa bastante os entrenamientos.
Pola súa banda, o San Martiño ofreceu unha imaxe en canto a clasificación un tanto parecida, pero non así no aspecto organizativo e no aspecto do plantel, porque aí si dispuxo máis ou menos da mesma xente todo o ano. O que si pasou foi unha reestruturación total. Benigno, que deixou de xogar e se fixo cargo do equipo no apartado técnico, o que fixo foi rexuvenecelo prácticamente ao completo, Benigno. E iso na primeira tempada págase pois, normalmente cos resultados e cos puntos. Evidentemente, non? Nós problemas de entrenamiento non temos, nin temos, afortunadamente. Temos o problema de novatos, non? Empezou moita xente, cambiamos o equipo casi de todo. Despois do que cambiamos, tivemos baixas por motivos de traballo e lesións, bastantes. A clasificación non foi boa, evidentemente. Puido ser mellor, pero tampouco nos interesaba, vamos, non nos importaba moito jugar un poquinho máis alto e un pouco máis abaixo. Que nos interesaba renovar o equipo e ver o que pode salir de aquí. En principio, cando menos, o equipo está bastante unido, hai bastante disciplina e hai ganas de xogar, hai ganas de entrenar, que é o máis importante. Despois, po ano xa veremos a ver o que pasa. Dos poucos que superaron esa renovación e que continuaron no plantel, un deles Pablo, que a pesar da súa xuventude xa estaba no equipo con anterioridade e continuou. Unha temporada para vos tamén ben distinta do ano pasado, Pablo. Sí, é bastante difícil porque a xente nova e queres ou non faltanlle partidos a nivel da categoría en que estábamos. Como levabades a temporada os 3 ou 4 xogadores que quedastes aí do ano pasado, que cargabades quizás se cabe con máis responsabilidade, e iso de acumular derrota tras derrota pesa un pouco? Sabíades comprendelo, animar aos xóvenes e non vos importar moito as derrotas e continuar con gañas de seguir competindo? Home, a nadie lle gusta perder, pero nós sabíamos en principio que iba a ser difícil, que non iba a ser como o ano pasado, que eses 3 ou 4 que estábamos aí que tiñamos que axudar un pouco ao equipo e intentar fazer o mellor posible. Eu penso que dentro das posibilidades que non se fixo tan mal, e penso que os rapaces cumpriron e po ano podes ter un pouco máis de aspiracións. A idea esta que afrontou San Martiño de rexuvenecer o equipo, de fazer esa reestruturación, ti como ves? Valórala positivamente, negativa, como? Eu penso que é positiva, sobre todo para rapaces novos, que é positiva porque non che vale nada ter opcións a subir a segunda se despois te encontras a segunda con un equipo vello que sabes que un ano ou dous poden aguantar, despois que non poden aguantar ese ritmo e polo menos intentar con a base de rapaces novos intentar subir arriba, a ver. Para a boa base nada mellor que un equipo de xuvenís, que foi o que se creou tamén este ano na Silva, que tamén dun momento a outro empezará a dar os seus froitos, ben? Non xa deu os seus froitos. Xa casi no mesmo ano de empezar xa deu os seus froitos, porque o partido se leva xogando toda a temporada, todos os partidos de primeiro ao último minuto. Aparte, pois, en maiores, na Copa, bueno, nos últimos partidos xa xogou o Alberto tamén varios partidos, Juan tamén se xogou, é dicir que deben levar debutados juveniles pois 5 ou 6, non? Xa te digo, o partido titular toda a temporada, os outros con opción, a máis entrando a xogar e non entrando os minutos na basura, non? Entrando a xogar con responsabilidade, co seu peso do que lle fai falta ao equipo. Pouco a pouco han de ir aportando máis, non? Agora, para rematar a competición, no final de tempada ven a Copa da Coruña, que arranca neste próximo fin de semana, aínda que tanto en Crovas como San Martiño esperarán 2 semanas porque non entran nesa primeira eliminatoria previa de entre un número determinado de equipos. Que hai pensado de cara a esta Copa? Buscar un rival potente na primeira eliminatoria para fazer unha boa entrada, un rival local, ou que toquen rivales asequibles para poder pasar canto máis rondas mellor? Bueno, mas que a Copa este ano xa libramos todos os anteriores, non? Os que íamos pasar a primeira eliminatoria, que nunca pasamos. Ben, pero iso é dende a cara. Pero A ver, a mí se me dá a escoller eu quero en Crovas. na primeira ronda. Sí, por suposto.
Ben, pois o Encrobas creo que sí vai afrontar a Copa con un pouco máis de ánimo, de máis interés, de máis intensidade que o veo facendo nesta liga, cando menos é o que se deixa ver Pallas, xa que incluso algún xogador se vai incorporar ao equipo, creo que se vai tomar en serio. De momento hai que esperar, porque tampouco entradas nesa primeira eliminatoria, 2 semanas máis, despois de competir e esperar rival. Sí, temos que esperar rival, pero penso que pouco temos que facer na Copa. Aquí imos incorporar 3 xogadores, pero é porque temos pouca xente, non por refuerzos para chegar longe na Copa. Que tipo de rival preferís? Aí queda ese comentario sobre o que foi a tempada da terceira regional. Analizamos tamén o que foron as semifinais do fútbol sá deste torneo do Concello de Cerceda, que terá a súa final o próximo sábado. Ás 6 da tarde, terceiro e cuarto posto entre Transporte Silveira e Panadería Grela. A partir das 7 menos cuarto, 7 da tarde, a gran final que van a disputar Piscina e Super Piñeiro. Caixa sorte para os dous equipos. Aquí temos representantes de Piscina e de Super Piñeiro, que gane o mellor, que se vexa cando menos un bo partido de fútbol sá. Pablo, Benigno, Pallas, gracias pola vosa presencia aquí en directo, sorte de cara ao sábado. Gracias. Boas noites a todos e boas noites tamén a vostedes. Nós despedímonos, voltaremos o vindeiro luns. Eso sí, lembren que lles ofreceremos esa final de fútbol sá, verana en diferido o luns antes deste programa de Xogo Limpo. Nós chegaremos a eso das 11 como ven sendo habitual. Boas noites, ata o próximo luns.